de grabación da SIME están en su tono fascistoide, que o que leva, por exemplo, a que hoxe a policía cargue contra nós aquí na entrada de Citroën, impedindo nosos dereitos democráticos de rematar unha manifestación autorizada a tal efecto. As manifestacións da SIME son unha rabia e impotencia que está acontecendo no sector, onde non son capaces de pararnos e saben que o único que manteñen é unha resistencia numantina que non leva a ningún lado. Hoxe temos que volver a unha nova xornada de loita, que foi un completo éxito, a manifestación inmensa, todas as fábricas, os piquetes informativos apenas tuveron traballo porque xa os propios compañeros e compañeras pararon de mutuo propio, co cal é outra xornada exitosa na folga do metal. Entendemos que a patronal vai a seguir lanzando notas e intentando buscando división entre nós, facendo unha provocación con mentiras en vez de asumir a responsabilidade que significa estar sentada na mesa buscando unha solución ao sector. Cousa que en este momento o único que queren é a folleza nosa e tratarnos como esclavos, deixándonos sin convenio. Ante esos traballadores estamos tendo unha actitud digna e combativa, co cal a patronal non lle vai máis remedio que tarde ou temprano sentarse, negociar e chegar a un acordo. As reivindicacións as temos en este momento en tres puntos fundamentales, que son a cláusula de revisión a IPC, que a patronal en principio quería sacar e non, por aí non podemos pasar, e logo o último momento mantiña unha cláusula de revisión, pero como máximo con un punto de revisión, con lo cal para non ser inconcebible. Así que como tamén o que estamos pedindo encima da mesa é a reducción da xornada laboral anual, que en este momento é unha das máis longas da media dos convenios colectivos do sector. Nos estamos en este momento pedindo 24 horas de reducción anual, así como algo que para nós é fundamental, que xa está conseguido nos demais convenios da Galicia, que é a subrogación das empresas privadas.